que chulada, mira. Estou no Museo do Aire de Madrid. E nela hai unha representación da historia da aviación española. Foi gloriosa, cuidado, que nós fixemos grandes cousas a nivel da aviación. E nelo, bueno, por onde pases, eu nunca vin tanto avión xunto na miña vida, claro. E máis históricos como este, non? Este, o que chegou, aquí temos carteles, non? Este que chegou a Habana, este que chegou a Argentina, o Jesús do Gran Poder, este que chegou ao Brasil, no, este é o Jesús do Gran Poder, que se chamaba así, tiña nombres como agora, e este era o Plus Ultra, creo que se significa máis alto. Entonces, o impresionante desto é que hoxe que para nós é tan fácil, tan doado, montar nun avión e chegar dun lado a outro, ver como facía esta xente fai non moitos anos atrás. Dende logo, eran heróis de cruzar o Atlántico, aí, cabeza e peito exposto ás inclemencias, categoría. Recomendo vos, visitar este museo. Ademais, ata é gratuito. Unha das poucas cousas que se pode ver. Creo que depende do Ministerio de Defensa, pero delo, desde logo, é un emoción de cada viaxe. Vale, e vemos estes exemplares. Vale, deixo-vos. Grazas por estar aí. Veña, espero que vos guste. Farei máis, porque cada sala que encontras isto é para que se che faga o corpo Coca-Cola, como as burbujillas. Ata logo.